Boas tardes a todos e a todas. Iniciamos a sesión extraordinaria do Concello Pleno e antes de comenzar cos asuntos comprendidos na orden do día, desexo que conste en acta o sentimento de pésame por parte da Corporación Municipal polo falecemento de don Jesús Varela Martínez, alcalde do Concello durante o período 1985-1999, fillo predilecto deste Concello, distinguido co orden de Afonso X e transmitirlle a súa familia e amigos as nosas condolencias. Imos guardar un minuto de silencio, podemos hacer. Que descansen todos. Ben, logo empezamos cos puntos de orden do día de data 29 de decembro de 2020 de primeira convocatoria. Dentro da parte resolutiva, o primeiro punto é o expediente número 1064-2020, que é a modificación da duración máxima dos contratos temporais por acumulación de tarefas. Ben, vou dar lectura á parte, da proposta da alcaldía, que é modificar o convenio colectivo nos seguintes termos: introducción ao artigo 18 bis, duración máxima dos contratos temporais por exceso de acumulación de tarefas no servicio de axuda a domicilio. Os contratos eventuais que se concerten no servicio, quedará así a proposta: os contratos eventuais que se concerten no servicio de axuda a domicilio para atender as circunstancias do mercado, acumulación de tarefas, excesos de pedidos contemplados no artigo 15 primeiro B do texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores poderán ter unha duración máxima de 12 meses, dentro dun período de 18 meses, contados a partir do momento no que se produzcan ditas causas. De celebrarse por un período inferior, a duración máxima permitida poderá prorrogarse unha soa vez, sin que a duración total supere a duración máxima. Ben, aquí trátase de modificar o convenio colectivo do personal laboral deste Concello, co fin de introducir que os contratos laborais por acumulación de tarefas poidan ter unha duración máxima de 12 meses dentro dun período de 18 meses, no lugar de 6 meses, nun período de 12 meses como ten a actualidade. A lei contempla que estes contratos, que por xeral teñen unha duración máxima de 6 meses en 12 meses, e se pode establecer por convenio a duración de 12 meses en 18. Esta modificación foi acordada pola mesa de negociación na que participan todos os representantes dos traballadores e permitirá ter máis disponibilidade para contratar auxiliares por máis tempo, especialmente para a sustitución de vacacións, etc. E o que tamén contribuirá a que acepten de mellor forma formalizar os contratos ao ter unha duración un pouco máis longa. É unha das medidas que se están a adotar para poder solucionar o problema de escasez de disponibilidade da bolsa de emprego para as contratacións laborais das auxiliares de axuda a domicilio. Xa que, ainda que en dita bolsa figuran 37 aspirantes disponibles, en realidad, para formalizar contratos non temos máis que 10-12 personas, e agora mesmo nin eso, porque temos 10 personas sustituídas en incapacidades laborales. Entonces, o primeiro que temos que facer é votar a inclusión
e na orden do día deste pleno. O contido é iso, facemos votación da inclusión. Votos a favor? Votos por unanimidade. Bueno, e agora trátase de debatir o punto e despois votar o fondo. Pau, queres comentar algo sobre este punto? Sí, só unha cousa, porque xa ben incluído no orde do día deste pleno, como último punto, unha das cousas é a miña dimisión como concelleira deste concello, e, por tanto, esa renuncia produxose o día 18 de decembro, na data en que a metimos por registro. Por coherencia, tiñamos, eu tiña decidido non votar en este pleno ningún dos puntos, pero tendo en conta que este punto en concreto en beneficio das traballadoras, sobre todo das traballadoras da axuda a domicilio do Concello, que ademais foi un punto negociado co Comité de Empresa, a compañera Belén estuvo negociando, é precisamente porque se trata dun punto que xoga a beneficio das traballadoras e tamén das persoas que teñen ese servicio. Vamos a votar este punto. Eu vou votar este punto a favor e anuncio xa que no seguinte punto do orde do día está en Ben, gracias. Isabel? Bueno, antes incorporación da señora, entendo que as labores de portavoz vai nos facer ustedes. Bueno, ese é un tema que non lle conquista ahora mismo. Eu estou dicindo se queren... No, eu digo polo turno, porque recordo que a mellor está a valedora do povo vendo o pleno. Non se preocupe que pode estar e pode ver perfectamente. Non, é que non pode haber dos portavoces, señor alcalde. Teña un pouco de nivel, como digo vostede. Evidentemente, nosotros poñémonos en contrato cos sindicatos, que é unha medida moi necesaria, ainda que como sempre chega tarde, o que pasa que vamos a andar no seguinte pleno extraordinario este tema de axuda a domicilio que é problemático. Esta modificación é unha modificación puntual no convenio colectivo e que vai mellorar as condicións de traballo das desempleadas de axuda a domicilio. Digolle que chega tarde porque este problema xa ven desde moi longe, desde, poderíamos decir, desde setembro do ano 2019. É o que queren os traballadores, é o que chegaron ao acordo dos sindicatos e eu vou votar, evidentemente, a favor. Moitas gracias. Ben, gracias a usted. Diana? Sí, bueno, como efectivamente ás 9 temos un pleno xa no que se vai falar do tema da axuda a domicilio, bueno, eu entendo que este é un acordo, como decía a señora Vázquez, que se acordou coas traballadoras en beneficio do seu traballo e da súa dedicación, por suposto que tamén vamos a votar a favor. Ben, moitas gracias. Sí, Valentín. Gracias, señor alcalde. Nosotros, como xa Partido Popular vai a traer este pleno un tema xa exclusivamente do axuda no fogar e entendemos que todo o que se negocie, e se foi a señora Bello, pois xa queda aí para que isto sea unha cuestión moi interesante, porque elas ao final o que pretenden é ter unha estabilidade laboral que é moi importante para todos e no noso servicio pois moito máis, non? Logo falaremos deste tema e por agora non teño nada máis que dicir. De acordo, moitas gracias. Vamos a votar logo e pasamos a votación do fondo. Votos a favor? Unanimidade. E logo o segundo punto, expediente número 1155-2020, adhesión ao convenio FEGAM Xunta de Galicia para a tramitación dos procedimentos sancionadores por incumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID-19. Tamén o acordo da proposta de alcaldía que o Concello de Alquiler Xavira formal e expresamente a todas e cada unha das cláusulas do convenio entre a Vicepresidencia Primeira, Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo e Federación Galega de Municipios e Provincias FEGAM para articular a encomenda de xestión a Xunta de Galicia para a realización de actuacións auxiliares e de colaboración material na tramitación dos procedimentos sancionadores competencias dos Concellos de Galicia en relación co incumprimento das medidas de prevención adotadas para a loita contra o COVID-19
que se transcribe no anexo asumindo as súas obrigas e compromisos e con suxección plena a todas elas. E segundo, facultar ao señor alcalde para que se asine o convenio as súas prórrogas e toda a documentación complementaria que resulte necesaria para executar este acordo. Ben. Bueno, aquí, ainda que hai informes contradictorios a Xunta de Galicia, ainda que hai informes contradictorios a Xunta de Galicia mantén que é competencia dos concellos tramitar os procedimentos sancionadores por incumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID e ofrece a posibilidade de adherirnos ao convenio de colaboración para que a instrucción dos procedimentos se leve a cabo polos servicios administrativos da Xunta de Galicia, ainda que a resolución seguirá recaindo nos órganos competentes do Concello, principalmente na alcaldía. É algo que non comparto totalmente, igual que moitos alcaldes, pero é outra opción. Según nos informa o secretario, a opción que teríamos sería acudir por vía contencioso administrativo contra a Xunta de Galicia e, a miña opinión é que o Concello de Ortigueira neste momento pois non o decide. Non sei se despois se fará algún tipo de acción con outros concellos. De momento, este convenio é o que nos propoñen, nós temos os medios administrativos que temos e decido traerlo ao pleno e decidir sobre este tema. O importante sobre este punto é que isto, se aproba, ten que aprobarse por maioría absoluta, senón non pode progresar este convenio. Este é o tema. Seguro que xa o conocedes, tedes toda a documentación. E, é unha proposta da Xunta e debemos decir que facemos, se tramitamos nosotros as sancións ou firmamos o convenio para que nos axuden neste tema. Debemos votar tamén a inclusión na orden do día, votación de inclusión. Votos a favor? Tres abstencións. Auri Belén. Nos vamos a debatir dentro deste tema. ¿Quieres comentar unha cosa? Isabel? Acaba de dicir usted que a única solución sería se non se aproba ir ao contencioso que a Xunta de Galicia. Eu penso que o Concello de Ortigueira xa leva bastantes contenciosos nestes momentos. Corrixolle eso. A pregunta ao secretario é que opcións temos. As opcións que temos é opoñernos a esta situación a través de un contencioso administrativo. É o que lle quixen decir antes, non sei se... Non, mellor estou un pouco espesa. Desde logo, se alguén cumple as normas establecidas no procedimento do COVID-19, pois terá que ser sancionado, ou vai ser aquí todo o libre albedrío. E se nos pode axudar, que vostedes sempre se están queixando de que non teñen xente para tramitar estas sancións, eu entendo que será tamén unha forma de recaudar, dado que os ingresos por parte do Concello cada vez estánse minorando. É unha opinión miña, non teño máis nada que decir. Non teño nada que comentar neste punto. Eu creo que é un bon convenio e que o debemos de firmar, nada máis. Ben, desde logo aclarar que en ningún momento hai e nin debe haber afán recaudatorio, Isabel. Non estamos falando que estamos que se cumpla a lei. Exactamente. Efectivamente. E para cumplir a lei, se hai que sancionar, pois tense que sancionar. A todos por igual. Estamos totalmente de acordo. Entonces. Bueno, temos que votar e entón votamos o punto. E votos a favor? Non temos hai tres abstencións. 10 a favor, non? Sí. Bueno, pois entón xa vamos a firmar o convenio e dar traslada a Xunta desta decisión e nada, continuar. Bueno, e despois o seguinte punto, xa dentro das actividades de control, e a comparecencia do Concelleiro Delegado de Servicios Básicos, informe sobre o expediente número 831/2020. Comparecencia.
Recordo comparecencia. Y una segunda ¿no? Ben, trátase de a comparecencia do Concelleiro Delegado de Servicios Básicos según informe do expediente 831-2020 e o Concello Pleno o día 12 de novembro de 2020 acordou requerir a presencia do Concelleiro de Servicios con Manuel Cao García a fin de que informe sobre os feitos expostos na solicitud dos concelleiros pedindo dita comparecencia. E ben, debate sobre a actuación acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local o pasado 19 de outubro de 2020 relativa á aprobación do expediente de contratación de servicios de limpieza e desinfección e higiene nas instalacións municipais. En cumprimento deste acordo vai a comparecer o señor Cao García. As regras son as seguintes: abrirase unha quenda para que os grupos municipais podan formular as preguntas que estimen oportunas sobre o asunto de comparecencia e o comparecente dará resposta. Existirá unha quenda de contrarréplica dos grupos municipais. O comparecente terá dereito á última palabra. Vamos polas preguntas. Isabel. Sí. Bueno, señor Cao, me gustaría saber en que se basan ustedes, xa que o Concelleiro Delegado, en iniciar este procedimento de contratación de forma urxente, cando todos sabemos que non é urxente, quer dicir, as instalacións hai nas que limpar e non hai outra, unha instalación nova añadida ás que vostede citan aquí nos lotes. Conteste. Non, vamos contestar ao final. Sí. No. Perdón? Que continuas? Sí, como claro, sí. A miña pregunta tamén é por que non se fan, en vez de dos lotes, por varios lotes. Deste xeito, poderían optar empresas pequenas da zona e así poderían poder optar a que esas empresas pequenas de limpeza da zona puderan dedicarse á limpeza de algunhas das instalacións. Non entendo esta afán polo Partido Socialista de privatizar e de darlle ás empresas grandes este servicio. A segunda pregunta é, señor Cao, vostede como administrativo sabrá que nas bases e cando hai unha adxudicación no contrato na administración pública tense que contar co beneficio industrial. Nestas bases non se contan. Cal é o motivo? Requisito indispensable. E tamén é necesario, porque supoño que a contratación deste personal requerirá a inspección por parte de unha persoa encargada para que se faigan estes traballos. Por outro lado, señor Cao, non entendo e a ver se me pode explicar ese interese que ten o grupo de goberno de que sea a Xunta de Goberno quen aprobe o procedimento e non o propio Pleno. Recórdolle que se incluye o beneficio industrial e se incluye tamén a partida da encargada, pasámonos do 10% do importe dos recursos ordinarios, que son 626.755, e aí xa sería competencia do Pleno. Mire, suena un pouco, que por iso quería saber por que esta mínima diferencia, 582.000, faino a competencia a Xunta do Goberno, 626.000 faino a competencia o Pleno. Non quero ser desconfiada, pero parece ser que algo queren esconder. Tamén gustaríame preguntarle se non lle causa a vostede extrañeza que sexa un técnico de deportes o que fai o pliego de condicións. Eu non dudo da capacidade que teña o señor técnico de deportes, pero, mire, permítame que o dubide. Por que seguen adiante con unha adxudicación cando non están correxidas as deficiencias que informa o secretario, aínda que o informe favorable di que hai unhas deficiencias que se teñen que solucionar? Ditas deficiencias son as disponibilidades dos terreos, que eu penso que a día de hoxe siguen sendo de titularidade non municipal.
o valor estimado, ao que me refería, o beneficio industrial, e tamén a declaración de urxencia. Vostede sabe como a mí que todos os anos hai que limpar o colexio, todos os anos había que limpar a piscina, todos os anos hai que limpar as dependencias municipales. Por que se incluyen nesta pliego de condicións dependencias que a día de hoxe están pechadas e non se sabe nin cando volverán a abrir ao público? Recórdolle que aquí o Centro de Recepción de Visitantes no Porto calculan aproximadamente 159 horas. A piscina municipal está cerrada tamén. E despois hai unha, chocoume a min a suma de horas que dedícanse vostedes á Escola de Música 603 e a biblioteca 640. Creo que, volvo a dicir, que non é moi aceitada a persona que está facendo as bases. Por que se fai un contrato por 4 anos? Por que non se fai por menos? E por que seguen vostedes empeñados en contratar que os informes de intervención nos que son moi claros, que advirte que se pode producirse un desequilibrio no orzamento, así como o incumprimento da sostenibilidade financiera, o regla de gasto e o período medio de pago. Vostede, como administrativo, sabe o que pode sucederse se incumplimos unha serie de estas condicións. E o Concello de Ortigueira, agora mesmo, a situación económica na que se encontra non é para botar cohetes. Vostede sabe que se chega a adxudicar por unha partida presupostaria de 582.000 máis IBE, se chega a adxudicar e non hai partida presupostaria porque hai que prorrogar os presupostos e hai un desequilibrio entre os gastos e os ingresos, e os sabemos todos, pode incurrir nun delito e quen sería o responsable sería esa xunta de gobierno local. Señor Cao, volva a darlle unha volta a este contrato de adxudicación. Por parte, eu presentei o recurso de reposición, non son parte legitimada, pero bueno, quédame 2 meses para presentarlo no contencioso administrativo. Considero que o Partido Socialista non debería privatizar un servicio de limpeza como o que está a acontecer. Sigo, cal foi o método de selección? Cal foi o método de selección? Porque aquí xa eu botou outro, a adxudicación de limpeza. Cal foi o método de selección de personal para adxudicar a limpeza do colexio? E despois, quero facer unha pregunta, se ten constancia de que na adxudicación do contrato de limpeza do colexio está contratada algunha persoa que teña algún tipo de relación con algún membro do goberno. Gostaríame que me contestara a maior parte destas preguntas nesta primeira miña intervención. Moi ben, gracias, señora. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu teño menos preguntas que saber. Algunha pregunta se repite, pero bueno, quero facela igual porque, bueno, para nós tamén é importante, non? Bueno, primeiro queríamos saber cal era o personal municipal que se dedicaba a esas labores antes de este contrato e do que se fixo hai uns meses, e a que tarefa se vai a asignar ese personal a partir de que esta licitación este en marcha. Tamén queríamos saber que o que vai pasar con edificios que están de momento pechados, como pode ser a piscina, porque está dentro da licitación, pero non sabemos cando se vai a volver a abrir, nin cando vai ir a licitación da apertura dos servicios da piscina. A mellor tamén nos podía adiantar cando se vai a abrir a piscina. En terceiro lugar, bueno, no pliego da licitación non veñen asignadas evidentemente as partidas presupostarias porque non temos presuposto. Entonces, eu quería saber se a resolución da licitación depende de que o presuposto este aprobado ou non. Se é así, pois cando teñen pensado aprobalo, ou polo menos cando nos teñen pensado dar cando menos un borrador, porque de momento non temos nin presuposto nin borrador. Queríamos saber tamén, como preguntaba antes a concelleira Rego, por que se fai por 4 anos, non en lugar de facelo anual ou cando menos bianual, sobre todo tendo en conta que este ano
digamos que é un pouco especial polo tema do COVID, o tema da limpieza ten que ser un pouco máis exhaustivo, que a mellor pode ser dentro de 3 ou 4 anos cando xa non estemos libres do COVID. E despois tamén, bueno, me gustaría saber como se calcularon as horas necesarias para a limpeza, porque, bueno, a nosotros a verdad que casi o que máis nos preocupa de todo é o CEIP, facendo un cálculo así un pouco grosso modo, pois nos salen aproximadamente unhas 10 horas de limpeza diaria do CEIP, que, bueno, a nos entender quedase bastante corto, tendo en conta que a mellor pois a biblioteca son 4 horas ao día ou por exemplo, non? Entonces, bueno, me gustaría saber cal é o criterio para asignar as horas de limpeza a cada sector. Bien, muchas gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, como a señora Rego, pois, xa fixo un exhaustivo detalle do que é esta comparecencia, nosotros vamos a comentar solamente 4 cuestións que nos parecen fundamentales. Primeiro, señor Cao, porque é vostede o que comparece, porque non respetan o dictamen e o informe de intervención. Nosa segunda pregunta tamén é clara, porque non se respeta o informe de secretaría. E logo, 2 cuestións que me gustaría que fixera alguna consideración, porque hai persoas as que lle afectan. Cree vostede que o personal que viña facendo estes traballos non era profesional? E a última, que gaña o Concello de Ortigueira? 727.000 euros. Que gaña o Concello de Ortigueira con esta privatización? Moitas gracias. Sí, claro, pasa por Bueno, boas tardes a todos. Ao primeiro, quero dicir que o Pleno aprobou a miña comparecencia para informar sobre os feitos que constan na solicitud na acta da sesión que se refiren ás observacións que fai o secretario e a interventora. Moi ben. Creo que tanto o informe de intervención como de secretaría xa constan que foron contestados co propio acordo da Xunta de Goberno Local, o cual aprobou un expediente de contratación, polo que eu, como concelleiro delegado, pouco máis teño que decir que a Xunta de Goberno Local. En canto ao cálculo estimado, que me fixeron pregunta sobre iso, teño que dicir que tanto o pliego de características técnicas como a memoria económica foron redactados polos técnicos municipais, non polos políticos. En dito documento xa constan as horas que se teñen que dedicar a prestar o servicio en cada instalación ou dependencia. Estas foron calculadas tendo en conta os horarios de apertura, tendo en conta a superficie de cada instalación, tendo en conta as características de cada instalación, así como os elementos a limpar, ben sexan ascensores, mesas, sillas, estanterías, cristales, etc., como se deduce claramente no pliego de características. Unha vez calculadas estas horas, se hace o cálculo do coste tendo en conta todos os convenios colectivos de aplicación para calcular as retribucións de personal que realizará os traballos. A cuota de seguridade social a cargo da empresa e tamén se contempla un trato tanto por cento para gastos materiais e gastos de inversión, tal e como consta na memoria económica, que literalmente di: la valoración y los criterios están basados en el convenio colectivo, los gastos de seguridad social a cargo de la empresa y las aportaciones de medios humanos y materiales que tendrá que realizar la empresa adjudicataria. Tanto el pliego de características como la memoria económica, al igual que cualquier otro documento que forma parte del procedimiento de contratación, tienen acceso todos los ciudadanos, así como los concejales, puesto que está en la sede electrónica del Concello y en la plataforma de contratación del Estado. Reitero, mi comparecencia no es mi competencia realizar el cálculo económico del coste del servicio. Es un trabajo de los técnicos. Igual que no es de mi competencia redactar el proyecto técnico para la ejecución de la obra.
que para eso están los técnicos. Aunque lo que puedo decir que el cálculo del coste está ajustado al mercado, ya que se presentaron varias empresas y no hubo mucha diferencia entre las ofertas. Y el coste, la baja, no fueron importantes. O sea, el trabajo de los técnicos está realizado perfectamente. Eso se debe saber. Por la otra pregunta de los terrenos, por lo que respecta a la disponibilidad de los terrenos, todos tenemos y sabemos la situación en que se encuentran los terrenos de la Preguiza. Sabemos que se está intentando solucionar por todos los medios. Al final, si los terrenos no son cedidos al ayuntamiento, todas las instalaciones construidas sobre ellos pasarán al Estado. Y contamos y deseamos que esto no suceda. Pero mientras tanto, ¿qué hacemos? Ponemos en funcionamiento, como dicen todos los días y día tras día, las instalaciones, pero para ponerlas en funcionamiento tenemos que tenerlas en buenas condiciones. Y para tenerlas en buenas condiciones, una de las premisas es limpiarlas. Entonces, hay que ser coherentes. ¿Las abrimos o no las abrimos? ¿Las limpiamos o no las limpiamos? Habrá que ser coherentes. En cuanto a la declaración de urgencia, consideramos que sí que existe dicha urgencia. Porque para poder contar con ese servicio, cuando finalice el contrato puente que se hizo en su día, tenemos que llevarlo a cabo. Y por tanto, y por otro lado, ningún contratista ni ningún posible licitador recurre a la urgencia. Y por lo que respecta a la disponibilidad del crédito, es evidente que dicho contrato se financiará a cargo del presupuesto del 2021, que se dotará de una partida suficiente para que sea efectivo. Y si fuese necesario, se disminuirían otros gastos. No sé si se les quedaron... Bueno, puedo... A mí no me contestó. No, Termino... sí, muchas gracias, señor Pau, por no contestarme ninguna de las preguntas. Señora Reyes, no tengo palabra todavía. Espera un momento, por favor. E tamén lle digo unha cousa, cando está unha persona intervindo, tamén se pode manter cando menos silencio e menos sonrisas. E estuve, ¿no? Tamén lle agradezo. Sí, é que teña palabra ahora. Espera un momento. Teña palabra. Unha que solicitei a comparecencia e evidentemente dixo Luisa perfectamente que tiña que contestar as preguntas. Doulle as gracias porque de todas as preguntas que lle preguntei non contestou ninguna. O que me acaba de ler é un informe ou unha fábula que el se inventou. Se están ben calculadas as horas, vámoslo saber cando se presta o servicio e sea deficitario. E vamos ter que estar gastando 500.000 euros porque non están ben calculadas. Falta o beneficio industrial, non ser que as empresas que veñan agora veñan ser ONGs. Iso sabémoslo todos. Tamén facer aquí unha ONG. Di que vai facer un presuposto. Acórdese que está en minoría. Ainda non falou con ningún portavoz. Son 700.000 euros. A empresa de limpieza acaba a súa contratación en febreiro. Penso que lle vai sendo moita hora. Por certo, está falando de que non pertenece, os terreos non pertenecen ao Concello, pero non estou falando da piscina, estou falando tamén do centro social, estou falando tamén das pistas de pádel. O centro de interpretación está cerrado. Como ben dicía a señora concelleira Ana, o máis importante é a limpieza de colexio, porque non se fixo nada máis a contratación para o colexio. Por que lles interesa a vostedes ser a competencia directa na Xunta de Gobierno local? Por qué? Pero ustedes saben, dixeron que están moi ben feitas as bases, iso é o que dixo, pero en cambio, cando os informes de intervención nos dicen que non se pode facer, iso está mal feito, porque senón esta é unha forma suicida por parte da persona que quere adxudicar
unha forma suicida políticamente. Vostede, señor Cao, sabe de sobra que con estas horas e facendo o beneficio industrial e faltando todo, non se vai poder prestar o servicio, ou se prestos vai ser máis deficitario. Sabe como a min que no caso en que sea deficitario, 4 anos despois, o convenio colectivo das limpiadoras hai que facerse cargo nas novas empresas cando sean novamente adjudicatarias. Señor Cao, volvo a decir, vostede, señor alcalde, sempre que di que hai que ter un nivel institucional, cando a oposición fai as preguntas, ten que contestar as preguntas. Demostra transparencia e demostra que non se oculta nada. Señora Rego, está comparecendo o señor Cao, non o señor alcalde. No, pero estou dicindo usted, non compareceu. A min leume un discurso. A min leume un discurso e non me contestou absolutamente nada. Repítele que está comparecendo o señor Cao, o Manuel Cao García, non o señor alcalde. Pero estou retransmitindo que está facendo as labores de portavoz. Non é un moderador. Continúe, pero non sabe. O No. portavoz aquí non ten nada que ver. No, vostede é o moderador. En todo caso, o presidente. Bueno, pues usted... Finalizou o seu Sí, intervención? sí, Muy ben. sí. Ten a palabra, Gracias, señor alcalde. Bueno, a ver, eu entendo que hai temas técnicos que evidentemente eu non poño en duda nin a memoria, nin os pliegos, nin os informes nin do secretario, nin da intervención, nin moito menos, non? Pero eu entendo que aquí sí que hai algunha decisión política que non se nos explicou. A decisión de facelo por 4 anos entendo que é unha decisión política, que non é unha decisión técnica, non? A mí gustaríame que se nos explicase por qué. A mellor hai un tema de que se aforran cartos ou non, pero bueno, en todo caso a mí gustaríame saber cal é o motivo polo que se fai por 4 anos en lugar de facelo ano a ano, como, insisto, debería ser sobre todo este ano, tendo en conta as circunstancias especiais do COVID, non? Eu entendo que falaba do tema da piscina, eu entendo que a prioridade é abrila, pero tampouco sabemos cando se vai abrir. Sabemos que hai uns pliegos por aí tamén para abrila, pero de momento non sabemos nada deles. Que pasa se a piscina non se abre hasta dentro de 6 meses? Que pasa con este pliego no que se recolle non sei cantas horas no lote 2 para a apertura da piscina? Que pasa se non aprobamos o presuposto? Como teñen pensado tramitar este pliego? En fin, as preguntas que nosotros fixemos son, entendo que son puramente de ámbito político, non teñen nada que ver co tema técnico. Entendo que a última pregunta, que era un pouco a que a mellor se podía referir, que ao CEP lle salen aproximadamente unhas 10 horas de limpeza diaria, a mellor revisando, a mellor se podían compensar con outros edificios que a mellor van a estar pechados ou que non necesitan tanta limpeza. Por último, sí que me gustaría saber canto era o personal que se dedicaba a esas labores, quen o facía, non me falta evidentemente os nombres, pero sí a cantidad de xente que o facía e a que se vai asignar ese personal. Eu insisto, sinto ser insistente, pero gustaríame que se nos contestara algo. E gracias, Antonio. Gracias, señor alcalde. Señor Cao, a mí non me contestou a ninguna pregunta. Non sei se foi porque nas anotou ou porque se lle pasou. Solamente fixen 4. Unha é, que a repito, porque eu creo que ven un informe e me pode explicar porque vostede me dice, acaba de decir, nosotros facemos caso aos técnicos municipais, non son decisións políticas. Pero, sin embargo, cando o técnico municipal lles dice no, porque acórdese vostede que o interventor é o asesor económico, e o que lle dice o que non pode facer, para eso está, porque senón non habería interventor. E o secretario, noso asesor jurídico, tamén lle está dicindo no, e lle está dicindo por que no. Entón, a mí o que me gustaría saber é por que vostedes, cando lles dá a gana, fan caso ao técnico, e cando non, pois non se sabe por que, a lei é diferente, ou é nun momento os lunes, martes e miércoles sí, e hasta domingo non. Creo que os veciños necesitan saber cando se vai cumplir a lei en Ortigueira para estar a ese día, non?
e non no día que non se cumpre, claro. Entón, explíqueme vostede, por favor, por que non se respetan os informes de intervención, por que non se respetan os informes de secretaría, e logo, que o acaba de dicir a señora Ana Franco, non eran profesionales as persoas que realizaban este traballo. E por último, que é moi importante porque son 726.000 euros. Por que e que é o que gaña o Concello de Ortigueira con esta privatización? Que é o que gaña o Concello? Porque isto se viña facendo. Entón, se se viña facendo e non gastábamos un peso porque o facíamos con técnicos municipais, o Concello ten que ganar algo, porque senón non se entende. Non entendemos por que se ten que gastar, ademais non é baladía a suma, son 726.000 euros. E está dicindo a señora Isabel Rego que falta incluso o beneficio da empresa. O sea que, entendo eu que ten que ser, o beneficio para a Ortigueira ten que ser moi alto. E temos que ver todos, porque do contrario é moi difícil de encaixar isto. Moitas gracias, señor Cabo. Bien, gracias. Ten a palabra o señor Caos e decide contestar algunas preguntas. Sí, en canto ao personal, o personal é totalmente profesional, totalmente. Un personal que está dedicado ao 100%, un personal que está posto e fai o que se lle di, moitas veces máis do que teñen que facer, sempre están dispostos, non vamos por aí de personal que non é profesional, nada. O personal que temos dedicado para a limpeza de edificios son 2 personas e unha persona con xornada reducida por motivos familiares. Como comprenderán, con 2 personas e media, todos eses edificios limpalos é difícil, moi difícil. Despois, o propio expediente, se o miran, dicen que se facturarán as horas xustificadas mes a mes. O sea, todos os edificios que están pechados, e mentras continúen pechados, non se vai pagar a limpeza deses edificios. Porque esas horas non se van a justificar mes a mes, como teñen que justificar as empresas, a empresa adjudicataria. Despois, o colexio. O cálculo do colexio son as horas que se levan, que se están facendo habitualmente. Non sei se son 10, se calculan 10, o cálculo non creo, non sei, que non mirei as horas que teñen xusto o colexio. O colexio, co personal que temos, necesita 4 personas mínimo todos os días. Estamos falando que temos para a limpeza de edificios 2 e unha... Entón, xa co colexio solo é imposible de manter, de limpar. Despois, o colexio fai, non sei, 20 anos, pode ser, tranquilamente, que o ven realizando unha empresa, a limpeza. Ao principio, botou 20 anos, botou 15 anos, porque todos fomos ao colexio, e todos veíamos... As mulleres que había ali limpando eran autónomas, que non eran personal do Concello. Despois pasouse a outro sistema, que todos sabemos que non funcionaba. Entón, temos que facer para que ao colexio primordialmente este limpo. E máis na situación na que estamos e non sabemos o tempo que vamos a manter esta situación. E nada máis. Finaliza a comparecencia e pasamos ao... Os seguintes 3 puntos podemos ir tocando a modificar os puntos. As intervencións van a ser igual. Básicamente de facer punto a punto, vamos seguro que necesitan gente. ¿Qué? ¿Cómo que ir a la NASA? Que necesitan gente, seguro. Yo no voy a ir a la NASA, claro. Eso es en línea.
Ben, os seguintes puntos xa acordamos cas persoas interesadas. Puntos 4, 5 e 6 son os escritos de renuncia ao cargo de Yo lo concelleiro. subo, tú no. Por favor, No estábamos comentando nada. señor Rego, pídolle respeto ao pleno, sobre todo, e educación. Estaba facendo unha apreciación, nada máis. O señor Pero Carlos fai- me estaba dicindo que me baixara da moto. Falla o que queira, pero fora do pleno. Aquí estamos no Concello Pleno e este, como lle digo moitas veces, é un sitio serio. Sí, sí, pero para todos, Bueno, vamos a dar lectura aos puntos 4, 5 e 6, que son os escritos de renuncia ao cargo das concelleiras Dona Belén Bello Castro, Dona Ana Belén Carrodeu Astrasancos e Dona Aurea Vázquez Estradiz. Deciden facer intervención única e logo ten a palabra Dona Belén Bello Castro. Todas, si deciden así. Bueno, a nosa intervención, por co ánimo de abreviar un pouco, despois de ser consensuada, decidimos facer a conjunta e dedicamos en Auri como portavoz das tres. Simplemente nosotros vamos matizar algún punto que nos interesa, non? Que quede máis. Bueno, por a miña parte, quero agradecer aos traballadores e traballadoras deste Concello a súa colaboración, a boa disposición, sobre todo neste ano tan horrible que nos tocou vivir. Quixera facer unha mención especial, e creo que é merecida, a unha serie de departamentos como é a Policía Local, o GES, Servicio de Limpieza, Servicios Sociales, e o meu aprecio especial ao Departamento de Cultura, porque ainda non sendo moitas veces da súa competencia, estuveron sempre arrimando o ombro e axudando e asumindo os riesgos. Pouco máis, quero pedir disculpas a todas aquelas persoas que poderon depositar a súa confianza en min por non serme posible cumprir co meu compromiso hasta o final. Quero agradecer tamén a oposición, que aunque non tratamos en moitas ocasións o respeto que me mostrou sempre. Gracias, por lo tanto. E só quero quedarme con que, bueno, a xente que nese momento me deu confianza e dicirles que o paso que hoxe dou, que foi unha decisión difícil, empecé moi ilusionada, e si quero dicir que o paso que dou hoxe non me leva a donde eu quixera ir, pero si me axuda a salir de donde agora non debo estar. Si se me permite un ruego, diría que traballen e pensen sempre no beneficio de todas as xentes deste concello. Gracias a todos, de verdade. Nada, yo solo decir que, bueno, esta es una decisión muy meditada, que es bastante difícil el paso que estamos dando, que no se piensan ni en 2, ni en 4, ni en 15 días. En mi caso fue por varios motivos que nos llevaron a este paso. Y nada, dar las gracias a los trabajadores, en especial a los del Parlamento. Y nada más, desearos suerte a los que queráis, a los que vengan nuevos. Y suerte a todos. Sí, bueno, eu, para variar, creo que por primeira vez desde que estou no goberno traigo a intervención escrita, pero máis que nada porque non quería olvidarme de nada do que quería decir. Vou na ler, está escrita, hai partes moi personales, está escrita individual, ainda que cando a poñemos en común a intervención, bueno, son partes que compartimos as tres, os motivos polos que nos fuimos e a satisfacción que nos produce haberlle dedicado este tempo ao pueblo de Figueira. Na política, como na vida en xeral, e se me emociono, disculpen, tamén será a primeira vez. Na política, como na vida en xeral, existen liñas. Cada persona elixe libremente a liña que non quere traspasar. A defensa do interese xeral, os valores democráticos e de esquerdas son liñas que baixo ningún concepto estamos dispostas a traspasar. Son as nosas liñas. A ilusión dun proxecto, creer que a nosa experiencia de vida podía aportar algo para mellorar a vida das persoas de Ortigueira e o compromiso con este pueblo, foi polo que decidimos iniciar este camiño e o que nos trouxe a certo. Creímos, ingenuamente, que o traballo duro e os nosos valores eran suficientes para percorrer ese camiño. E equivocámonos. Cando o cainismo se instala como un instrumento para facer política,
cando sobre o interese xeral prima o interese particular, cando para seguir o camiño marcado é preciso renunciar aos valores que forman parte de nós como persoas, é hora de parar e cambiar de rumbo. O compromiso individual co pobo de Ortigueira sigue intacto. A nosa renuncia á acta de concelleiras, que hoxe se fai efectiva, non significa romper ese compromiso que se trasladará seguramente a outros ámbitos e a outros proxectos. Foi un camiño corto pero intenso, un traballo que non sería posible sin os traballadores e as traballadoras do Concello. A todos e a todas, gracias pola súa paciencia, por ensinarnos e tamén por tolerarnos, sempre con respeto e lealtade o que representábamos. Descubrimos grandes profesionais e, o que é ainda máis importante, grandes persoas. E quero mencionar especialmente os servicios económicos. Levo comigo un puñado de amigos e amigas. É a amizade que dá traballar codo con codo mañás, tardes e fines de semana. A amizade que dá a preocupación conxunta e compartida pola xestión do diñeiro dos veciños e veciñas de Ortigueira para que repercuta neles dun xeito máis rápido e eficaz posible. O voso traballo é quizáis o máis invisible e, sin embargo, un dos máis importantes. Nas vosas mans está o control financiero do Concello, a base do benestar dos veciños e veciñas de Ortigueira por enriba de calquera decisión política. Vos sodes cómplices nas metas que acadamos e as mellores testemunhas do traballo que fixemos. Non permitades que ninguén poña iso en dúbida. Berta, Silvia, Javi, Lali, José Juan, Carlos e a todos os que colaborastes en algún momento cos servicios económicos, a todos gracias e moito ánimo. Sei que son momentos difíciles tamén para algúns de vos, que non vos desanime o día a día. Señoras e señores da oposición, compañeiros e compañeiras, gracias, especialmente aos portavoces. Agradézolles a súa lealdade institucional que mantiveron comigo ata o día de hoxe, o seu respeto e a súa disposición ao diálogo non exento de debate e discusión e tamén a súa disposición para chegar a acordos. Teño que recoñecer que aquelas negociacións que fixemos comigo como portavoz casi todas acadaron en acordo. Como estou segura que acabaría en acordo o borrador de orzamentos que queda elaborado. A miña meta era que eses foran uns orzamentos aprobados por unanimidade, porque esos son os orzamentos que necesitaría Ortigueira, o gallá o consiga. Isto non é un punto final, é un punto e aparte. Estaremos sempre na esquerda e na defensa do interese xeral. E é precisamente na defensa do interese xeral onde espero encontralos novamente. Ata entón, conten con nós para que precisen e vémonos tomando un café. Remato esta intervención cunhas frases de Eduardo Galeano, que para poñer un pouco de poesía a este pleno. Creo que resumen a perfección os nosos valores, as nosas decisións e o que nos trouxe ata aquí. Non nací para obedecer, nací para ejercer mi libertad de conciencia. No puedo aceptar la idea de que entre las personas hay conductores o conducidos. Soy libre, porque libre es el que es capaz de elegir la defensa de su dignidad en un mundo donde, quieras o no, en algún momento tendrás que tomar partido entre los indignos y los indignados. Esta é a nosa posición. Señores, gracias e moita sorte, porque non me cabe dúbida de que a sorte de todos e todas é tamén a sorte de Ortigueira. Gracias. Sí, ustedes opción de todos, bueno, todos. E Isabel? Bueno, eu, por un momento, trasladeime uns anos anteriores, ao 2017, pero, en principio, quero vos desexar moita sorte nesta etapa, que foi un placer contar con vosotros tamén, como na corporación, ainda que, bueno, máis con Aurea, con Belén que con Ana, pero igualmente desexo vos moita sorte. Ainda tedes todo o meu respeto, ainda que evidentemente eu sempre son partidaria de que
os partidos hai nos que ganar desde dentro do campo, e non se sintan frustradas para nada, nin decepcionadas. Créanme que pasa ás veces, e pasa moitas veces, vostedes, ao igual que nosotros, hai uns anos equivocáronse de equipo. E evidentemente, os máis perxudicados volva a ser os veciños e as veciñas de Ortigueira. É certo que cando se expresa unha renuncia e ponse motivos personais é unha forma diplomática de unha renuncia. Estamos nun proceso de crisis no goberno. Dase conta que desde o 2015, señor alcalde, vánselle 7 concelleiros, 6 mulleres e un home. Este problema, como digo, é unha crisis de goberno. Se dimitiran ou renunciaran aos cargos calquera concelleiro da oposición, non tería mellor trascendencia, pero ser o seu grupo e pasar por segunda vez, eu creo que xa está todo bastante dito. Señor alcalde, isto é como que vai pola autopista que é o kamikaze e usted pensa que vai ben e son os demais os que van en contra. Naquel pleno do ano 17 vosteu perdeu perdón aos veciños porque se equivocou a hora de elexir as persoas. O tempo é certo que pon a cada un no seu sitio. Non me gusta que se renuncie para nada, pero aqueles concelleiros que se votaron do grupo de goberno injustamente queda demostrado, ainda que nosotros tiñamos o 100% de razón. Quero facer un reconocemento especial tanto a Manuel Novo como a Ana Cojón, que estuveron aí loitando e defendendo sempre os intereses dos veciños e veciñas deste Concello de Ortigueira. Señor alcalde, voulle rematar. Desexolle moita sorte. E vou dicir unha frase que xa lle dixe moitas veces e volvolle a dicir. E despois, por último, a ustedes tres, dicirles algo máis. Se poden gañar a algunos todo el tiempo e a todos algún tiempo, pero non se poden gañar a todos todo el tiempo. Desde o 17 hasta o 20 pasou un tempo, pero ao final as cousas pasan por algo, como dice Manuel Novo. Señores concelleiras, non teñan medo de enfrentarse. Cando nosotros nos foron parte do grupo de goberno no que ustedes estaban, dixéronos que igual nos tiraban pedras. Estamos intactos. E tamén quero agradecer desde aquí a labor da oposición na outra legislatura, tanto o Bloque Galego e o Partido Popular polo seu apoio cando foi a nosa expulsión. Moitas gracias. Ben, señora Rego, a minha intención é que as palabras foron dirixidas ás concelleiras que libremente e personalmente deciden renunciar a súa acta. É un xesto de elegancia, cando menos. A labor política en este momento creo que estaría de máis. Está de máis, sobraría, pero bueno, se o estudio é correcto, eu digolle que non é. Respete. Sí, sí. Señora Fran. Sí, bueno, menos que agradecerlles todo o traballo que levan feito desde a investidura hasta agora, agradecerlles o tempo dedicado a este concello, que me consta que por parte das tres foi moito máis do que seguramente podían dedicar. Tiña a gran sorte xa de coñecer personalmente a Ana, pero non tiña a sorte de coñecer nin a Belén nin a Auri. Estou moi agradecida de poder compartir tempo e traballo con vosotras. Estou segura de que calquera cousa que vayades a emprender a partir de agora saldrá ben, porque tedes capacidade de sobra para levar a bon fin calquera cousa que vos propoñades. Por suposto, contar con nosotros para o que necesitedes, tanto a nivel político como concelleira, como, por suposto, a nivel personal, estou a vosa disposición e nos tomaremos esas cañas, esos cafés que quedaron pendentes desde hai moito tempo. Así que moita sorte e moitas gracias.
Gracias. Sí. Muchas gracias, señor alcalde. Pois hoxe é un día triste. E se ve no ambiente que estamos a ter, todos. Ainda que para nosotros como Partido Popular, pois, non deixa de ser un rival político, pois, como somos veciños e nos conocemos todos, pois non, para nosotros antes que víamos os puntos do orden do día e víamos 4, 5 e 6 que eran as vosas renuncias, pois pensábamos que vos íbamos a decir, non? E tamén pensábamos que desde aquel acto de investidura de xa fai ano e medio, ou así xa, pois, máis de ano e medio, non? Pero cando íbamos os 13 concelleiros, moitos deles novos, e que collíamos a acta, que por certo o señor alcalde nos debe as medallas, a xente tamén ten que levar a medalla, pero bueno, ese é outro tema. Aquel día que recibíamos esas medallas e que se constituía a mesa, que estaba a concelleira máis nova e o doutor Pita, que era o concelleiro máis maior, vamos a decir, valga a redundancia, esas dúas persoas pois, xa non van a estar representando como sería normal hasta dentro de os 4 anos, non? E dá tristeza tamén, dos 4 portavoces que empezamos naquele momento, pois vamos a quedar 2. E dos 13 concelleiros non. Eu que tuve pouca relación con Ana porque a súa carteira pois non traballa moito na miña, eu son de servicios sociales e tal, e ela é máis de tal, pero bueno, é veciña miña do Barral, da súa familia e tal, pois desearche o mellor de corazón e que teñas a nivel profesional e personal, bueno, éxitos e demás. Con Belén coincidín algo máis, tampouco moito máis, porque tampouco eran carteiras que nosotros compartíamos moito e tal, pero sabes que te apreciamos moito e sempre te desexamos o mellor e queremos que, bueno, como persoa leal e boa persona que eres, te deseamos o mellor no personal e no profesional. E a Aurea vou botar moito de menos. Moito. Porque agora que me vai poñer? Vai baixar moita cousa. Así que, porque a mí me gustaba moito, igual que co doutor Pita, tamén temos as nosas cousas, pois con Auri era especial porque eu sabía que me iba a atizar, a ver de que maneira, non? A ver que traía, non? Che desexo o mellor. E que teñas sorte e sei que de corazón todas intentaxedes traballar por Ortigueira, non foi posible. Hoxe non é día de facer leña do árbol caído, hoxe é día de felicitarvos por esta, sei que difícil iniciativa, pero sei que vai ser bom para vosotros. Moitas gracias, señora. E gracias. E vou dar a palabra a todos. E Jaime? Era un día triste para todos, non? Só para vos, que sepades que é un día triste para todos, e, por suposto, daros moito a agradecervos, non? As horas, que foron moitas, que dedicaxedes ao Concello. Unha pena perderlos, me parece a mí, e nada. Agradecer, insisto, todas as horas que dedicaxedes, que foron moitas e mal pagadas, seguro digo. Gracias, Jaime. No, simplemente decirles que desde un punto de vista personal ha sido un honor haber compartido ser miembro de la corporación con las tres. Y nada, simplemente desearles lo mejor de lo mejor, porque creo que se lo merecen. Han dado un paso muy valiente, muy difícil, porque después de escuchar también la declaración que han hecho, ya aunque lo suponía, ya todavía creo que reafirma más la primera opinión que tenía. O sea, que os vaya lo mejor en la vida, y lo dicho, ha sido un honor haber compartido con vosotras aquí, ser miembro de la corporación. Y gracias. Vale, yo más o menos en la misma línea de todos los que estamos aquí, agradeceros vuestro trabajo, vuestra dedicación, que muchas veces sabemos que es ingrata, pero yo creo que lo habéis hecho fenomenal, hasta donde habéis podido, que la vida os depare lo mejor, en cuanto a lo personal y lo profesional. Eran momentos difíciles, entramos todos en un momento difícil estamentáneamente, yo creo que es complicado, cada uno hace como decía Valentín, su guerra, su pelea política, pero detrás de todo yo creo que estamos las personas, y bueno, yo creo que vosotros os habéis comportado
vosotros como personas y compañeras, cada uno en su papel, pero en el fondo pues somos vecinos y compañeros todos. Muchas gracias. Gracias, ¿no? Pues, que deciros, más que gracias y encantado de compartir estos momentos que compartimos todos juntos, que trabajamos, que discutimos, que nos reímos y gracias. Y aquí estamos, que eso lo sabéis, que damos aquí para lo que necesitéis. Gracias, Carlos. E Ángel? Sí, un pouco na tamén de CAO, pois, bueno, xa temos falado de forma privada, non hai moito máis que falar, está todo moi claro, somos todos ao final todos compañeiros, darvos as gracias, bueno, encantado sempre de traballar con vos, horas que estuvemos aí en moitas reunións, en moitas decisións, que ao final, quero quedar cos momentos vos, que os hai moitísimos, e nada máis, xa falaremos. Gracias. Bien, non queda nada. Sí, perdona, Elisa, perdona. Quedo pouco máis que añadir, que unirme ás palabras dos compañeiros, que entendo a emoción que poido ver por aí, porque cando nos embarcamos nisto, todos temos, en fin, moitas ganas de facer cousas, e, bueno, se non se pode, pois non se pode. De moita sorte, e que cuidado. Moitas gracias. Disculpa, Elisa. Non te preocupes. Perdón. Bueno, e, pois, bueno, quedo eu, e pola miña parte, Auri, Belén, Ana, e daros as gracias por toda a colaboración que tive neste momento, por tanto traballo que fixestes moitísimo en favor de todos os veciños e veciñas de Ortigueira. Isto é duro, o Concello de Ortigueira, pois, bueno, é duro. Eu, non sei, intento facelo o mellor posible, asumo todos os errores que poida ter, pero sei que teño unha responsabilidade moi grande e que temos que salir adiante todos. Responsabilidade miña, responsabilidade do pleno. Orgulloso de tanto de vosotros como do resto de compañeros da corporación. Todos facemos o que podemos por mellorar e por facer que Ortigueira sea un pouco mellor. Aí está a vosa casa, vai seguir sendo a vosa casa para o que necesitedes en todo momento, e tanto a nivel personal como alcalde aquí vamos manter sempre, tanto a mí como os meus compañeiros. E desexarvos nesta nova etapa o mellor, e como di Auri, que isto continue. E ao final, pois, todos somos veciños, somos personas, as decisións son personales, e bueno, eso, que desexo vos o mellor do mundo, e todo o que vos poida axudar e que este na miña mão o que metedes. E nada máis, non sei se tedes algo máis que decir. Solo gracias a todos. Bueno. Son palabras que se agradecen, verdad. Podemos marchar. Sí, vamos a levantar sesión deste pleno e dentro de un momento iniciamos o segundo pleno. Repito eso. Continuamos co pleno e temos a parte de robos e preguntas. E o punto número 7, que son os robos e preguntas pendentes de formular polo Grupo Municipal do Partido Popular no último pleno ordinario. E tes a palabra, Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Houbo que ir á Valladora do Pobo para que tuéramos este tipo de dereito que nos asiste, e ao final pues, vamos poder formular as preguntas de dous plenos anteriores. A primeira pregunta que lle plantexo, señor alcalde, me tiene que dirigir a vostede como portavoz. Sí. A primeira pregunta que lle dirixo é: que sucedeu co alumbrado que se repuxo en Mera, que funcionaba, e sería bon destinalo para outros puntos de luz, non? Calculo que máis ou menos, polo que falamos con distintos profesionais, o valor rondaba os 6.800 euros. Por lo tanto, sería bon utilizar aquilo que sobrou en Mera, que se cambiou, pois que o poidan disfrutar outros veciños en outros puntos de luz e demais, porque é bastante cantidade de luz. Segunda pregunta que lle plantexo: por que temos cerrada esta infraestructura? Hai moitos veciños que nos plantexan que quererían explotalo e sería bon, porque é unha infraestructura que temos aí,
e que se hai xente interesada, pois podería ser facilmente deixarlla ou que puderan acudir a algún tipo de concurso ou como fora, non? En lugar de estar pechada. Terceira pregunta que lle plantexo: cando se vai a xestionar de maneira eficiente o punto limpo? Estes son fotos que nos mandan veciños de como están os aledaños do punto limpo. Claro, non é a mellor maneira de xestionar o punto limpo. Temos moitas fotos que nos mandan veciños e que sería bon que se xestionara de maneira, vamos a decir que correcta, non? Pregunta número 4: que está sucedendo en torno á recollida de basuras? Problemas co camión, moitos veciños nos protestan, nos mandaron algunha foto, tamén a poño. Xa ven aí o contenedor todo cheo de lixo e demais, sin recoller. Non sabemos que pasa ca xestión do lixo no noso concello. A quinta pregunta: en canto nos vai a salir a obra da Praza de Isabel II? E por que acabaron a obra os operarios do concello? Estuveron pintando varios operarios do concello, non sabemos por qué, e nos interesaría saber pois que pasou con esta obra e en canto nos vai a salir esta obra. Pregunta número 6: poden explicarle aos veciños que clase de obras realizaron na pista que vai de Barbos ao Mosteiro? Porque os veciños nos mandaron algunha foto que non trouxen, pero eu xa lle a mandarei para que a teña, porque dicen que a obra que fixeron é un desastre total, que volva a ter baches e demais. Vayan pasar por ali, den unha volta a ver que pasa por ali. Por que se están utilizando ou se utilizaron tractores e maquinaria para o desbroce cando este concello ten esas máquinas? Tamén nos lo preguntaron algúns veciños, sobre todo de San Claudio, que viron estas máquinas polo seu pueblo. A pregunta 8: os veciños de San Claudio, San Adrián, Couzadoiro e Insua, nos están protestando polo lamentable estado de moitas das súas pistas. Baches, distintos desbroces que están sin facer e demais. Tampouco sabemos por que non se fan e lles podemos dar contestación, por lo tanto sería bon que nos contestaran este pleno. Que pasos realizou o Concello de Ortigueira para solucionar a piscina do Salgueiro? E chamo así a esa piscina que hai, saben vostedes, ali no Salgueiro. Non sabemos eso en que vai quedar, ni ao final como se vai a gestionar esta cousa. Pregunta número 10: cando van facer PCRs o personal de axuda a domicilio? Despois temos un pleno sobre isto, pero me gustaría saber tamén cando teñen previsto facer algo disto. Cando lle darán solución, a pregunta número 11, aos veciños de Devexos por un poste que se encontra a punto de caer e desplomarse na carretera? Nos mandaron tamén fotos, creo que incluso nas redes sociais e demais, pois sería bon que lle contestáramos a ese veciño. O veciño Legarreta me comenta por redes sociales e demais e me fai a seguinte pregunta que eu lle traslado, porque non sei contestada. Cando vai a pedir o alcalde o diñeiro que deu o Concello de Ortigueira para que non se derrumbara a antigua rectoral situada no camiño do cementerio e que se xa ha posto vostede en contacto ou se puxo en contacto co seu dono ou donos? O veciño me dice que ten interés e que leva 4 anos detrás deste asunto. Sería bon a ver se podemos darlle resposta a este veciño de Garreta. A pregunta número 15. Cando ten pensado abrir a piscina municipal? E, sobre todo, que significa exactamente as súas declaracións a Voz de Galicia na que dice vostede que vai crear unha bolsa de emprego para a piscina? Eso que significa que os traballadores que estaban agora xa non van traballar, que non se poden incorporar, vai ser outro personal? Sería bon que falara cos traballadores e que lles dixera algunha cousa, porque, claro, vostede dice na Voz de Galicia estas cousas e a xente ten medo, non? Me preguntan tamén sobre o particular que temos aquí, despois lle paso das pistas, sobre o Parque de San Roque. Temos aquí este tema e tal, pero claro, os veciños que están nas casas aledañas me dicen que están sufrindo grietas nos últimos días e que lles entra auga por ali. Cando vamos facer unha obra en condicións, quitar isto e que eso se amañe, porque se está correndo a grieta hacia as casas, pois pode ser un problema.
Entón sería bom que miráramos eso pois con unha maneira un pouco máis seria, porque claro, isto non vai a quedar así sin edí. Digo eu que, de alguna maneira, pois, non sei, amañaremos isto e iso deixará de existir, non? E logo unhos robos. O veciño Marcelo Díaz lle meteu este escrito por rexistro fai 2 anos hoxe. E me dice sobre un tema dun vehículo de máis, bueno, unha serie de cuestións que pode vostede ler no escrito, pero o que lle chama a atención é que, aparte de non resolverle o problema, é que non lle contestaron. Meteu unha fai 2 anos, meteu unha fai 1 ano, meteu unha fai 6 meses. Non recibeu contestación ninguna, se chama Marcelo Díaz. Eu lle rogaría que lle contesten polo menos. Eu non sei se ten razón ou non, vostedes verán, pero polo menos ao veciño haberá que contestarle, señor alcalde, porque para eso somos servidores públicos. E pola miña parte, se me dan satisfacción a esas preguntas, pois estaríamos moi contentos. Ben, moitas gracias. Moitas gracias. E logo, ahora sí. Sí, ahora vamos a hacernos logo tomamos nota, contéstanse no seguinte pleno e levantamos a sesión do primeiro pleno das 8 da tarde e logo vamos dar inicio ao segundo. Moitas gracias. ¿Queréis leer un momento? Por a miña parte non?